Ola, moi boas. Hoxe é 5 de abril de 2019. Xusto se cúmplense 25 anos da morte do músico Kurt Cobain, o líder da banda Nirvana. Fago este vídeo un pouco para lembrar a súa figura e para relacionala un pouco coa maneira que tiñamos nós de escribir xusto hai 25 anos en referencia a ese movimento que se deu en chamar movimento grunge e que non era outra cousa que eses grupos de rock cunha temática moi concreta, cun son moi concreto e que atopáronse todos na cidade de Seattle. Pois ben, aló, polo ano 1994, cando morreu Kurt Cobain, eu estudaba no Instituto de Bacharelato Virxe do Mar de Noia. Levaba xa alrededor de 2 anos escribindo poesía, e certo é que lataba eu e os meus compañeiros, outros compañeiros que tamén tiñan certos intereses na música, na literatura, na arte, latábamos a unha gran parte das clases e pasábamos unha gran parte dese horario escolar nunha cervexería que hoxendía non existe e que se chamaba M15, que estaba na costa do Ferrador, aquí, no casco histórico de Noia, a uns escasos 20 metros do instituto. O día que morreu Kurt Cobain foi como un golpe moi duro, digamos, para todo unha parte importante do alumnado deste liceo, deste instituto. Eu lembro ese día ver xente chorando porque Kurt Cobain morrera, ver cruces pintadas nos corredores do instituto ou nas mesas nos que eran os pupitres co nome de Kurt Cobain, Nirvana, Descanse en paz. Vamos, si é certo que durante 2 ou 3 días, xa sabedes que con esas idades as cousas pasan moi axiña, pero durante 2 ou 3 días si se notaba unha especie de tristeza que había no ar precisamente pola morte de Kurt Cobain. Para nós, a figura de Kurt Cobain e de Nirvana, e cando digo para nós, refírome a ese grupo de amigos que nos xuntábamos no M15, estou falando dunha época un pouco anterior ao nacemento do colectivo Sacou, como de 2, 3, 4 anos antes do nacemento de Sacou. Digamos que nese grupo conocín a membros que despois serían de Sacou, pero tamén a outra xente que en Sacou non estaba. Pois para nós a música de Kurt Cobain, a música de Nirvana, era unha música moi importante, xa que nós naquel momento non sabíamos como definírmonos. Pensade que éramos rapaces extremadamente novos, deberíamos andar sobre os 16, 17 anos, éramos moi xóvenes. Buscábamos digamos unha marca, un selo que nos identificase e que nos definise no noso que facer literario. Naqueles momentos estábamos comezando a escribir, algunha xente empezaba a pintar, outros facían outras cousas, ou facían música, ou pertencían a grupos, pero si é certo que nos reuníamos todos, non? E que tiñamos todos, digamos, algo en común. E ese algo en común que tiñamos naquel momento, naqueles anos 90, pois era precisamente as características que despois xuntou a música, ou que naquel momento estaba xuntando a música grunge. Nós tendíamos a asociar iso que nós queríamos, que nós sentíamos e co que nós nos identificábamos, como ben dicía, co movimento existencialista. Para nós, esa desazón constante na adolescencia, esa apatía, esa maneira de escribir segundo o escapismo, un pouco romántico tamén, con certas doses tamén parnasianas. Hai que ser conscientes que naquel momento as nosas lecturas eran moi básicas, eran as lecturas obligatorias no instituto. Líamos a Machado, líamos a Rosalía de Castro, líamos a Rubén Darío, líamos a Bécquer, claro, líamos a todos os románticos e as modernistas. Entón, claro, toda esa temática, non, do mundo ideal, do poeta como xenio que traduce aquilo que percibe no ideal e o trae á realidade, etc., pois pesaba moito en nós. Se a todo isto lle engadimos a música e o estilo que tiñan grupos como Nirvana, como Pearl Jam, como Hollow, etc., pois, claro, xuntábase toda esa desazón, toda esa
como dicilo, toda esa apatía, algo que estaba moi relacionado ca tristeza, ca melancolía. Estamos falando de rapaces de 16 e 17 anos. Que melancolía pode ter un rapaz de 16 ou 17 anos? Pois sí, pois nós éramos seres moi melancólicos e moi tristes. Ben, nós a todo iso chamábamos existencialismo, pero nós somos existencialistas, non? A propia existencia é a que nos pesa tanto, vale? Evidentemente nada que ver co existencialismo de Sartre, absolutamente nada que ver co existencialismo do existencialismo. O máis achegado que nos tiñamos en literatura a iso era a metamorfose que léramos naquel momento todos os da mesa, os daquela mesa onde nos sentábamos no M15, a metamorfose de Kafka, que nin existencialista era, por suposto. Nós en realidade chamábamos existencialismo ao grunge. E o que facíamos, en certo modo, era trasladar ese grunge da música deses grupos de Seattle a unha mesa nunha cervexaría que había en Noia, que era o M15. E escribíamos un pouco en función diso. Teño poemas, ao mellor algún día dáseme por rescatalos, pero, bueno, son poemas moi do inicio, son poemas moi de aprendizaxe. Pero sí é certo que os poemas que oscilan entre o ano 94 e posteriormente hasta o ano 96, incluso hasta o ano 90, principios do 98, creo lembrar, son poemarios moi influenciados, ou poemas moi influenciados por eso, polo romanticismo, polo modernismo, por Machado, por Rubén Darío, etc. E tamén por esta música decadentista que, en certo modo, representaba a música que facía Nirvana e, por tanto, tamén Kurt Cobain. Que dicir? Que coa morte de Kurt Cobain, si é certo que nós notámolo moito, para nós foi todo un golpe que, en certo modo, tamén justificou o feito de que nós seguísemos escribindo aí, justificou tamén a temática que utilizábamos, ese culto casi a morte, a pesadez da propia existencia, etc. Bueno, así escribíamos entre os anos 94, 95, 96, 97, máis ou menos, ano arriba, ano abaixo, moi concreta, moi especialmente finais do 95 ou 96, que era cando aconteceu esta morte. Creo que Kurt Cobain morría, Kurt Cobain morría o 5 de abril do ano 1994. E nada, que apetecíame facer un vídeo lembrando todo isto, lembrando a este artista, mas tamén lembrando onde estábamos nós, que facíamos nós, como nós, cando digo nós, insisto, falo deste grupo de amigos aos cales eu pertencía, pero que, bueno, que non era único, había moita xente, cando digo moita xente tamén digo 7 ou 8 persoas, pero o que iso supuso para nós, precisamente naquel momento. Pois nada, un vídeo breve esta vez, vémonos deica, chao.